Ola, que tal? Moi boas. Aquí estamos un xoves máis en Orixe e Calidade de Canal Rías Baixas para levar a todas as casas toda a actualidade do sector vitivinícola. Estamos a piques de comezar esta nova edición, pero antes, como sempre, facemos unha pequena pausa para a cabeceira. Voltamos de seguido. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido al Bariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide al Bariño Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos. Cultivos sin trabajo añadido. Sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta, solucións para viña. É un producto Syngenta. Máis información na nosa web. Os viñedos en parada vegetativa, os viticultores afánanse sobre todo nas tarefas de poda, pero esta é unha época idónea para facer outros labores de mantemento nos nosos viñedos. É o caso do cambio dos arames. Falamos de todas estas tarefas co técnico de campo de Martín Kodak, Xaquín Martínez. Levamos un mes de noviembre, que choveu prácticamente todos os días, e entón no mes de noviembre estuvemos un poquinho máis parados ou traballando un pouco a menos ritmo, porque, bueno, vamos, por suerte, facíanos falta auga e choveu. Ahora xa estamos xa a ritmo, xa levamos unha semana que non chove, xa se pode entrar na maior parte das parcelas. E dentro dos servicios agrarios Martín Kodak, como desde a Agrotenda de Martín, pois temos unha sección de traballos de alambrados, de montaxe de estruturas. Isto naceu, pois, unha parte grande das estruturas dos alambrados que temos aquí na zona do Salnés, pois foron montados a principios dos 80, entre os 80 e os 90, non? E aí, pois, os materiales que se utilizaban, sobre todo o tema dos alambres, pois eran alambres galvanizados, e co paso do tempo, pois, acaban degradando, e vemos que hai que repoñelos. Entonces, pois, os materiales que se utilizaban, pois, eso, a finales dos 80, pouco teñen que ver cos que se utilizan agora. Antes eran materiales, eran alambres moito máis gruesos, con un recubrimentos, con un fincado, pois, un pouquiño máis débil, non? Ahora, pois, a experiencia que nos dou nestes últimos anos, estamos nunha zona complicada polo tema dos materiales, estamos cerca do mar, a salinidade e os produtos fitosanitarios, pois, axudan a degradar o que é o recubrimento deses alambres, e no momento que ese recubrimento falla, pois, o que é o alambre acabase degradando e acaba partindo. Non parten todos xuntos, empeza, como a todo, vai unha degradación, valo remendando hasta que chega o momento, pois, que o viticultor dixe, bueno, pois, hai que cambiarlo. Entonces, pois, neste momento, pois, estamos facendo as podas destas parcelas que cambiamos os alambres, e estamos utilizando, pois, xa alambres de nova xeneración. Son alambres que necesitan menor sección, é dicir, con 1 kilo de alambre vamos a ter máis metros lineales, entonces por metros son interesantes. Probamos distintos na finca que temos experimental, probamos distintos alambres que hai no mercado, desde os clásicos, como son os galvanizados de calibre gordo, hasta os materiales máis nobles, como pode ser o inox, non? Aceiro inoxidable. Temos que chegar a un compromiso entre precio, entre custe e durabilidade. Entón, agora hai unha nova xeneración de alambres
cunha dureza fuerte, donde con pouca sección, estamos utilizando alambres de 2,5 milímetros de diámetro, pero que a tensión aguantan o mismo que os de 3,2 antigos, o mismo, teñen a mesma tensión, a mesma, aguantan o mismo que o inox. Que pasa? Estes alambres veñen aceirados e entonces non estiran, antes de estirar parte. Entonces tensámoslos o suficiente para que aguante a tensión, pero non tanto como había que facer no pasado. Non? Este alambre galvanizado, o problema que ten é cando estira demais, ben sea polas tensións, ben sea polo peso ou polas dilatacións, a veces un dos problemas que teñen estas estruturas é que quedaron moi tensas no seu momento, e coas dilatacións e coas contraccións, pois ailan, estiran, e no momento que estiran perden parte dese baño, e entonces é por onde entra a degradación. Conocendo isto, pois xa lle damos a tensión que é suficiente para aguantar, pero vamos a evitar estes problemas de ailado o que vai a aguantar o recubrimiento que ten. Antes era galvanizado solo, era zinc solo, pois xa veñen con zinc e aluminio que lle dá unha durabilidade máis no tempo. Chegamos a un compromiso entre calidad e precio, non? Ao final o que se pide é durabilidade, pero a un precio razonable. En este momento os meus compañeros o que están facendo é iso, unha viña que tiña estes problemas de degradación, sacamos o alambre vello e montamos xa alambre novo, pois vamos lle dar pois unha vida de outros 25, 30 anos, e dentro de 30 anos pois xa veremos. Non quero dicir que aos 30 anos se acabe que haxe cambiálo, pero vamos a garantir que durante ese tempo non vai a ter problemas de durabilidade. Isto faise xa en viñedos onde xa están estruturados, onde xa estaba en colleita, é dicir, primeiro temos que podar, baixar a madeira para ter o mínimo de peso posible dentro diante dos alambrados, colocamos os alambres e volvemos a poñer a planta encima. Normalmente aproveitamos pois a facer algunha reestruturación, algunha remodelación. Hai que pensar que a maquinaria que había fai 30 anos eran tractores máis pequenos, incluso os nosos pais pois eran máis baixos e aproveitamos pois ou para darlle máis altura ou para refacer algunha estrutura para pois poñelos pola hora nova, non? Por decir, facelos cómodos para traballar. Hoxe temos que ter os emparrados pois o máis cómodos posibles para traballar e para entrar e para salir coa maquinaria sin maior problema, o máis rápido posible. Empezamos a estar en diciembre, é normal que veñen as primeiras xeadas. Este ano, curiosamente, a folla caeu algo antes que outros anos, normalmente a folla hasta este puente, hasta principios de diciembre, aguantaba bastante ben. Este ano, co mes de noviembre, que levamos con moita chuvia, e sobre todo tamén con mildio tardío que tuvemos a finales de agosto e principios de setembro, o que fixo foi que caíra a folla un pouquinho antes que outros anos. Eso tamén anima un pouco máis a empezar a podar, porque podar con folla, pois, para a planta, pois, perdemos parte das reservas, pero un viñedo vigoroso non vai haber maior problema, pero a hora de podar, para o podador, pois, ter maior rendimiento cando non tes folla que cando tes folla. Non ves mellor a madeira a podar e falo máis rápido e mellor. En algunha finca onde tiñamos que facer estes temas de alambrados, pois xa no mes de novembro xa empezamos, non? Tuvemos varios días que tuvemos que estar parados, pero os días que non hubo moita chuvia, ou pois, en vez de traballar 8 horas, traballamos 4 horas ou 6, o que nos deixaba a chuvia. Con este frío que tuvemos ahora, pois axuda a cair a folla. Este ano xa caeu a folla un pouquinho antes de tempo. Normalmente na primeira semana de noviembre ainda, ou de diciembre ainda había bastante folla, pero este ano, entre as chuvias de noviembre e o mildio tardío que tuvemos a finales de agosto, a principios de setembro, pois acelerou un pouquinho a caída da folla. As podas que fixemos durante o mes de noviembre principalmente foi para iso, para viñas que había que reestruturar, para ilas preparando, porque sabemos que a finales de febreiro ou principios de marzo temos que ter todo listo. Entón, agora, pois, reforzaremos plantilla para poder facer frente a carga de poda, pois é unha actividade tamén das principales que temos dentro da empresa de servicios, que facemos pois, podas para todos os viticultores da zona que así o precisan. Facemos un pouco, visitamos a parcela, facemos unha proposta de carga de poda e en consenso co viticultor ou coa empresa propietaria da viña, pois facemos a poda, incluso o facemos xa por presupuesto cerrado, non? Miramos así, eu doulle un presupuesto do que costaría facer a poda e a maneira, pois, entendemos máis eficiente, tanto para quen contrata o traballo como para nós, pois damos un precio cerrado por hectárea
damos un plazo, pois ahora entre diciembre e finales de febreiro teríamos a maior parte dos traballos feitos. Eu tiño a fecha o 19 de marzo é San José, e aí temos que ter o tema listo, que é cando empeza normalmente a brotar. As podas moi tempranas ou moi tardías o que van a retrasar un pouquiño é o inicio de brotación, que pode ser interesante por algún motivo, ben sea por zonas que son sensibles á helada, entonces pois podemos retrasar un pouquiño e librar desa helada. En viñas que son moi vigorosas, este podar con folla un pouco tarde, vamos a baixar un pouquinho o vigor, tamén pode ser interesante. Entonces, para estas viñas un pouco excepcionales, podemoslo facer demasiado temprano ou programar unha poda máis tardía. E senón, o resto, despois de que cae a folla hasta finales de febreiro, pois a época de brotación vai ser prácticamente a mesma, non vai haber grandes diferencias. Pois nós o que facemos é decir, o atado. Antes de facer a poda, se é unha viña adulta e pode ter algún problema de enfermedades de madeira, o que solemos facer é marcala xa no verano para ter identificadas esas cepas que poden estar enfermas, podámolas antes e esa madeira retirámola, porque é un inóculo para enfermedades de madeira e que, para a transmisión ao resto das plantas. O resto das viñas, das cepas que están máis ou menos sanas, o que facemos é un triturado das vides, entonces incorporamos eses sarmientos, esas vides trituradas, canto máis trituradas estean mellor, máis se van a descompoñer e antes se van a degradar. Pero estas plantas enfermas sí que era interesante retirálas e queimadas. Bueno, pois a partir de ahora, pois que se abriguen ben, é o momento de podar, é a partir de ahora. Eso sí, no momento que vexen algunha planta que está enferma, que está a madeira, que está marcada, que non está sana, intentar chegar á parte sana, non? E sellar os cortes grandes que se fagan. Vai ser un pouco a garantía de que vayamos a ter unha planta máis sana durante máis tempos. Os cortes, canto menos agresivos sea mellor, e na medida do posible, pois a poda nos días secos, pois vamos a ter menos probabilidades de que as enfermedades de madeira entren. Pero bueno, en explotacións grandes hai que podar todos os días e hai que facer o traballo a final de ano. Pero na medida do posible, pois podar en tempo seco pois sempre é máis interesante que con chuvia. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido. Sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Soluciones para viña. Es un producto Syngenta. Más información na nosa web. Lonxe do que podería parecer, hai festas vitivinícolas máis aló do verán. É o caso da festa do viño escumoso de Rías Baixas de Salvaterra do Miño, que se celebrou a pasada fin de semana. Unha cita en auxe que serve para promocionar unha elaboración dos viños de Rías Baixas que cada vez colle máis forza. Salvaterra de Miño celebrou con éxito a sexta edición da súa festa do viño escumoso Rías Baixas. A cita enxalzou a calidade e a importancia destes caldos. Como comprobaremos despois, cada día esta festa é máis grande. Supoño que o Concello de Salvaterra de Miño tendrá as súas limitacións económicas, pero respecto á promoción dos nosos viños sigue cumprindo que é o que máis nos gusta a nosa cofradía. Centenares de persoas de toda Galicia e de Portugal e 12 adegas da denominación de orixe Rías Baixas gozaron durante toda a fin de semana da calidade deste produto. Son varios años en los que vengo haciendo hincapié que la palabra, lo que define realmente el terroir, no solo es el territorio, el clima, las variedades, sino es el sentir. Cuando un pueblo siente suyo un producto, ese producto por fin tiene terroir. Pues al cabo de 6 años, en base al empecinamiento de un ayuntamiento como es el de Salvaterra, han conseguido que Salvaterra y Galicia entera viva el vino espumoso de Rías Baixas como propio. Os espumosos chegaron a Rías Baixas para quedarse. Trátase dunha elaboración moi nova pola que o sector decidiu apostar deixando un lado os complexos. Agora, como asegurou o sommelier Luis Padín, os negacionistas quedaron sen palabras. Se están comendo sus propias palabras. Hemos demostrado ao largo destes 6 anos que cada ano máis e mellor. E este máis e mellor non é algo que se me este ocurriendo a mí. As cifras
nos avalan. Ya estamos en 15 bodegas elaboradoras y otras pocas más comercializadoras, por lo tanto, ya estamos hablando de que es un producto que Rías Baixas siente como propio. Non só estas cifras apoian o éxito dos espumosos de Rías Baixas, tamén os premios que xa conseguiron en tan curta traxectoria. Uns galardóns que avalan o camiño que se está a tomar na elaboración destes caldos, apostando claramente pola calidade. Os vinos espumosos de Rías Baixas, en apenas 5 anos, han conseguido máis de 100 premios. Máis de 100 premios. Yo non o sabía, non sei se ustedes lo sabían, non sei siquiera si lo sabían los propios elaboradores. Desde De Camper, pasando por Robert Parker, pasando por la Vía Pellí, por los sacios de la Xunta, un oro, un espumoso, como no, por la guía que yo represento también. Pero más de 100 premios, todos, casi todos, con medalla de oro y alguno con medalla de gran oro. Esto es lo que hemos conseguido. Hemos conseguido, por fin, que los espumosos de Rías Baixas ya no sean una entelequia. Sea una realidad. Uns éxitos que non fan que o sector perda de vista a complexidade do mercado dos espumosos. Os Rías Baixas chegan novos para competir con elaboracións de outras zonas que levan décadas de tradición. É un acto de promoción moi importante para nosotros. En primer lugar, porque promociona el vino espumoso en concreto. E é un producto que va a más e que tenemos que potenciar porque tiene futuro. É difícil hacerse un hueco en el mercado mundial de los espumosos, pero bueno, allá vamos, ¿no? Todavía mejorar más las calidades porque es un producto que es muy competitivo, hay que hacerlo muy bien y hay que estar muy preparados para estar en el mercado junto con las demás zonas del mundo que nos acompañan, ¿no? Y luego no tener prisa, no ponerse nerviosos porque esto hay que hacerlo poco a poco. Nosotros vamos creciendo, pues vamos creciendo con moderación, pero el secreto es la constancia para hacerlo cada vez mejor. Ahora complejo ninguno, ahora nos podemos codear. Tuvimos un curso de cata entre champáns franceses, cavas catalanes, espumantes portugueses y los espumosos Rías Baixas. Y te puedo asegurar que no le tenemos miedo a ninguna de las otras elaboraciones. Lo respetamos, evidentemente, tienen muchos años, tienen consolidación, pero llegaremos ahí. Para os expertos non hai dúbida, o albariño é unha variedade cun enorme potencial coa que o sector está aprendendo a facer novas elaboracións. É o caso dos espumosos, mellorando ano a ano o proceso. El albariño tiene un potencial para hacer unos espumosos muy buenos, no hay ningún problema con eso. En ese sentido, nosotros podemos ser mejores que... Claro, el cava estamos hablando de que hacen millones de botellas. Nosotros estamos empezando, pero hacemos el mismo método, tenemos una uva excepcional, tenemos unas bodegas que quieren trabajar para ello, el entorno, el terruño, la verdad que vamos creciendo y cada año, lo que decía Padín, cada año vamos siendo mejores. Mejores en todo. En una fase de cata, por ejemplo, esa burbuja que antes no salía disparada, ahora la tenemos recta como tiene que ser, su rosario, su corona bien puesta, los aromas primitivos de ese albariño que nos da espectacular. Y temos uns espumosos excelentes, así se nos está recoñecendo, pero además temos uns espumosos que a pesar de un mercado saturado, temos uns espumosos diferenciados. E diferenciados, por qué? Porque temos unhas variedades de uvas autóctonas que en ningún outra parte do mundo hai, con unhas elaboracións que normalmente desvirtúan as variedades, as nosas variedades siguen estando aí, e de que maneira? Alén confesa que tivo as súas dúbidas cando xurdiu a proposta de realizar esta festa dedicada aos espumosos. Agora recoñece o seu éxito como unha aposta decidida do Concello de Salvaterra. Esto sabes que surgió de idea de Arturo Grandal y yo fui el primero en decirle, bueno, inténtalo, pero no le veo futuro, me equivoqué. Claramente lo demuestra esta edición, ¿no? Me equivoqué porque hay muchísimo interés, muchísima participación y eso además
un tema que le está encantando a la gente. O sea, aquí hay gente de todos los lugares de Galicia. O sea, estupendo. Tanto venres como sábado estuvimos alrededor de la propia programación de la Festa do Viño. Llevamos a cabo un curso formativo, en este caso, una comparativa con cava, con champán, con espumantes portugueses. Yo creo que, por un lado, tenemos diferencias. Pues tanto na hora de elaboración como en aromática, en sabor, pero aparte tamén nos une. Temos esta zona toda, unha zona moi rica, con un clima impresionante que fai que os nosos viños despunten. Tamén destacan o peso desta cita dende a Xunta de Galicia. O goberno autonómico insiste na importancia do sector vitivinícola na economía galega, sobre todo no rural. Un éxito que, ademais, está a axudar a fixar poboación nestas zonas. Son xa casi 9 millóns de euros nestes últimos anos para o sector do viño, pero é que é un sector potentísimo. Temos un material humán, que ao final é o fundamental, unhos adegueiros que se superan ano tras ano, que salen ao exterior a competir con todo o difícil que iso, e moito máis nestes momentos se siguen tendo éxito, polo tanto, eu que lles animo a decir que a Xunta os vai a seguir acompañando, e que o viño é viño e é moito máis. En o turismo, é fixar población no rural, é crear riqueza, e, en definitiva, desenvolver Galicia, sobre todo as zonas do interior, e, polo tanto, son unhos aliados, unhos socios para a Xunta de Galicia de primeira magnitud, e os vamos a seguir coidando como merece. Eu creo que o estamos a facer bastante ben, que pois hai 6 anos ninguén daba nin apostaba por esta pois derivación, no, dos nosos viños en viños espumosos, e que sinceramente cada ano ten máis saída, están acadando máis premios, e sobre todo para nós como turismo, pois temos sempre unha oportunidade de falar das rutas dos viños, de algo totalmente diferente, singular, e que non ten nada que envexear o champán, por que non decirlo, sinceramente. Ou sexa que invito a todo o mundo que brindemos con nosos espumosos e que tamén pois visiten a nosa zona, no? O condado, en este museo e a Casa do Viño, que merecen a pena. Creo sinceramente que este é uno dos maiores exponentes do que é a Galicia do rural, do que son o traballo de xente que vive do rural e que vive no rural, e que ademais fan un producto que eleva o nome de Galicia fora das nosas fronteiras. Mobiliza terreos que se sacan do abandono, xenera riqueza no territorio e xenera tamén a posibilidade de que a xente permaneza no medio rural. Creo que isto, todo o que fagamos dende a Consellería do Medio Rural neste senso, creo que é bo ou moi bo para o que Galicia será. Dentro do programa da festa, un dos momentos clave foi a celebración da 25ª edición do capítulo da Confraría dos Viños do Condado do Teá e Espumosos, no que se nomearon os novos confrares. O enólogo Pablo Estevez, o xornalista Roberto Ledo e o viticultor e adegueiro José Covelo foron os elixidos nesta edición, na que tamén se insistiu na reclamación presentada no mes de agosto por Salvaterra para que a Universidade de Vigo incorpore a carreira de enoloxía á súa oferta, unha formación que aínda non se imparte en Galicia. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Imos con máis actualidade desta volta na sección das breves. A Xunta pon en marcha o chamado Mapa de Valor da Enogastronomía de Galicia, un documento que, tras un extenso traballo de campo, permitiu identificar na nosa comunidade máis de 2.000 recursos enogastronómicos. É unha das medidas que inclúe a Estrategia Galicia Sabe para potenciar a nosa comunidade como destino enogastronómico de primeiro nivel. Este proxecto permitirá detectar e priorizar destinos cun alto valor enogastronómico, poñer en marcha novos produtos turísticos a medio e longo prazo e coñecer mellor os recursos da comunidade,
sociedade, coa fin de optimizar o traballo neste sector. Tanto esta como o resto de accións incluídas o Aveiro da Estrategia Galicia Sabe suporan un verdadeiro impulso para a enogastronomía galega, que na actualidade constitúe a segunda razón pola que os visitantes chegan a Galicia. Entre as novidades que inclúe este proxecto destacan, por unha banda, accións para o recoñecemento e protección do sector enogastronómico da nosa terra. Entre esas iniciativas destaca o impulso á declaración da gastronomía como patrimonio cultural inmaterial galego, unha distinción que recoñecerá o peso e valor incalculable que ocupa a enogastronomía dentro da cultura e sociedade de Galicia. Ademais de promover esta declaración, Galicia Sabe favorecerá a elaboración da chamada Memoria do Sabor, unha guía do enorme patrimonio culinario de Galicia, que exercerá como recompilación de costumes, produtos, prácticas culturais ou receitas que definen a cociña galega. O segundo dos eixos desta folla de ruta pasa por impulsar o coñecemento, a formación e o I+D+I vinculado á gastronomía, con accións como a creación do mapa de valor da enogastronomía de Galicia. A guía de viños, destilados e adegas de Galicia, unha publicación específica sobre a producción enolóxica galega fixose co premio IWC Merchant Awards do Reino Unido na categoría de mellor guía de viños da edición española, competindo con guías de ámbito estatal. O premio é o máis alto galardón do sector da enogastronomía europea. A publicación cumpriu este ano a 10ª edición e o seu director Luis Padín asegurou que o mundo do viño de Galicia superou unha nova etapa de madurez ao facerse por primeira vez na súa historia unha publicación específica sobre a súa produción cun galardón tan prestixioso. Padín dedicou o premio aos viticultores e adegueiros de Galicia, dos que destacou o seu tesón e calidade. Ademais, a nosa comunidade é unha das poucas rexións europeas que conta cunha publicación propia destas características, con máis de 15.000 exemplares editados en 10 anos. O premio recibido pola guía naceu hai 25 anos no Reino Unido e dende hai 4 conta coa súa propia edición en España. A súa finalidade é distinguir a profesionalidade do sector da distribución e das industrias do viño en España, e normalmente premia as novas ideas e formatos, os casos de éxito, os novos modelos de negocio e as innovadoras formas de achegarse ao consumidor. Martín Codax lanza un novo viño ao mercado. Trátase de Martín Codax Arousa, que nace dunha coidadosa selección de uvas procedentes de microparcelas acariñadas polo mar, na zona de San Tomé, en Cambados. Viñedos que crecen na desembocadura do Umia, cultivados por unha vintena de viticultores de longa tradición mariñeira e pesqueira. A maioría destas viñas foron plantadas nos 80, e a súa ubicación mestura a brisa do Atlántico co solo granítico e co microclima xerado coa mestura de augas, a riqueza de nutrientes e as temperaturas da Ría de Arousa, dándolle ao Martín Codax Arousa un sabor e unhas características representativas e especiais, reflexo da súa zonificación. Este novo viño da adega Camadesa elaborase cunha crianza con lías de 18 meses en depósitos de aceiro inoxidable, dando como resultado un viño de 2017 con marcado carácter salino, iodado e atlántico, persistente e profundo con aromas que lembran as plantas do litoral de Galicia como o verdello e o fiuncho de mar, que marida perfectamente con mariscos, peixes brancos e ceviches. Pazo Torre Penelas en Portas fai un balance do que foi a súa vendima do 2019. Dende a adega apuntan a que foi a máis complicada dos últimos anos e desenvolveuse en dous partes. Por unha banda, tiveron un mes de agosto moi seco e uns primeiros 10 días de setembro con temperaturas de entre 30 e 35 graus, que provocaron que a maduración se acelerara por deshidratación. Isto obrigounos a comezar a vendima o día 9 de setembro, uns días antes que o ano pasado, cunha calidade óptima da uva. O 11 de setembro, despois de máis de 40 días sen chover, producíronse choivas torrenciais que fixeron que a uva absorbese toda a auga que non tivera durante o verán e baixase o grau notablemente. Así que retomaron a vendima o día 16 ante a previsión de novas chuvias a partires do 20. Esta segunda parte da vendima deixou unha uva cun grau alcohólico máis baixo e unha acidez máis diluída. O inverno, con temperaturas suaves e chuvias escasas, e unha primavera con moita chuvia e fortes ventos, complicou o nacemento de inflorescencias e provocou que partes delas se perderan polo vento. Ademais, o callado foi irregular debido á chuvia da primavera. A falta de precipitacións durante o verán tamén causou problemas co crecemento das vagas e os acios, cun volume e peso moi por baixo do normal. Todo este cúmulo de circunstancias fixo que a colleita na de Rías Baixas fose escasa, ao redor dun 20% menos que a colleita anterior. Nos viñedos de Pazo Torre Penelas de 6 hectáreas, a produción foi mesmo inferior, un 25% menos que o ano pasado. En canto ao estado sanitario do viñedo, a chuvia
na primavera obrigou a estar especialmente atentos cos tratamentos para evitar ataques fúnxicos, pero no verán a meteoroloxía foi favorable e reduciu o número de tratamentos fitosanitarios. A uva chegou a adega nun estado sanitario óptimo cun grau de probable medio de 12,8% e unha acidez media de 10 gramos por litro na primeira parte da vendima e cun grau probable medio de 12% e unha acidez media de 11 gramos por litro na segunda, o que fai augurar unha nada de boa calidade. E ata aquí chegou esta edición de Orixe e Calidade o primeiro do mes de decembro. Nos voltamos, como sempre, o vindeiro xoves con máis actualidade do sector vitivinícola das Rías Baixas. Ata entón, sexan felices. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta, soluciones para viña. Es un producto Syngenta. Más información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.